Pontepedriña foi solidaria porque é unha persoa, vamos a decir que é coñecida, moi coñecida na cidade, non por... moi coñecida na cidade, e da noite si que se axudou. Pero un pouco volvendo ao tema dos alugueiros nas vivendas, ti crees que hai unha relación entre esa falta de recursos a esta sangría que hai de peche de comercios? Porque claro, os comercios precisan empregados, e se tienes un empregado dun comercio e pecha se te queda sin na túa nómina, como pagas? E hai estáse vendo que hai unha relación bastante significativa na perda de... como te diría eu? No que é na perda de negocio, non? O sea, perdese tecido, sobre todo que é tecido local, porque, por exemplo, se ti traballas nunha franquicia, a ti poden te mandar de Coruña ou de Vigo para traballar para aquí. E podes ir a vir, e se a tenda daqui pecha e tienes un traballador, pois vante a mandar para fora, non? Como se recupera o comercio local? É dicir, como recuperas o comercio local deixando, como te diría eu, tranquilos ao centro comercial das Cancelas e a área central? Porque, bueno, pues son as infraestructuras que están feitas aí, tense oído de eso hai que pechalo, eso nunca debeu de facerse, bueno, pues tamén xenerou riqueza, hai que dicir, xenerou unha riqueza e xenerou un benestar, pero eso xa está implementado, eso xa está moi... a cidade xa o identifica e o comercio sigue pechando. E nadie se vai a tomar, e vou a decir eu, vou a usar o que menos acontece. Por exemplo, nadie vai ás Cancelas a tomar un xeado. Vai a facer outras cousas, de paso toma un xeado. Por que crees ti que o comercio local, o sea, porque os negocios están pechando a unha velocidade tan grande? Eu creo que no caso de Santiago os negocios están pechando por falta de iniciativa do propio ayuntamiento a hora de axudarlles aos propios locais a crecer. Que quero dicir? A mí non me vale de nada que se fagan uns bonos corazón 2 veces ao ano e promocionamos o comercio local nesas épocas, non? Eu teño unha medida que se entramos na alcaldía vai ser unha tarxeta de cidadán na que incremente uns tanto por cento ou euros, se ten que estudar a maneira, de desconto por uso do comercio local. Promocionar o comercio local todo o ano, non en campaña de Navidad, no Black Friday, en campañas específicas. Eu creo que esa creación desa tarxeta, que é a tarxeta de ciudadano, que teria que ser unha tarxeta que vaya unida a outros recursos da cidade, sea unha tarxeta de descontos de todo o ano e de promoción para o comercio local. E despois, a administración local xogar de alguma maneira co comercio e chegar a acordos de diferente índole. Non esperaba a súa resposta, porque tiña outra preparada, tiña outra pregunta preparada para comercio e para despois, pero bueno, xa acabaste con como se dixe, un pouco acabas de contestar. Entramos agora na parte máis peliaguda, que non é a de política, porque aquí xa damos por suposto de que vas a entrar no Concello, xa damos por suposto de que queres ser alcalde, porque un canto se presenta porque quere gañar, non pode meter a patiña así, non queres gañar. Non vamos a falar de acordos, porque a priori sempre decimos que sí, acordos por aquí, que acordos por aí, pero depois un tense que ver dentro do salón de plenos, e depois aí entran as secretarías, as intervencións e todo eso, ao mellor hai propostas que queremos levar a que non se poden facer, e hai outras que sí, e despois hai outras que poden ser boas, outras que poden ser, pois ao mellor non tan boas. Pero creo que Santiago ten algo que dicir con respecto ao turismo, non? E é que onde está o límite entre o Concello de Santiago e a Xunta de Galicia. E a donde vou con isto? Quen crees ti que debería de rexir o turismo en Santiago? Santiago, como cidade, ou Turismo de Galicia? E digo isto
porque se ti ves as campañas que se fan desde o turismo de Galicia, difiren un pouco da realidade pichereira, non? É dicir, o turismo que estamos atraendo pola comunicación que se dá non é ningún turismo que pernocta, non é ningún turismo que pode ao mellor vir a cear a este sitio, non? A Vilar 66, ou 64, no Franco, ou a outro tipo de establecementos que están medrando. De feito, hai que dicir que Santiago a nivel hostaleiro está medrando, está vendo nas estrelas Michelin, está vendo na promoción, pero hai xente que está apostando por Santiago, pero digamos que hai xente que está apostando por un modelo de negocio en Santiago que está como un pouco enfrontado, é como se tuvéssemos dúas cabras montesas que se foran a dar de cornos, non? E que vai a gañar unha, non? Un modelo que se propón, que é un modelo dos números, non? Sí. Con un modelo de negocio, donde ao mellor tens que pedir cita, vez, con anticipación, donde ao mellor hai poucas mesas, porque o que prime é a calidade non a cantidade. Ti que crees que é mellor que veña a metade de peregrinos? Vou reformular a pregunta, porque sou un home de iglesia, e como sou un home de iglesia, quero que se entenda ben a pregunta. A Santiago non se por moitos motivos. O camiño agora mesmo deixou de ser un camiño estritamente religioso. Entón, un camiño, pois, pode encontrar, pode fazer un camiño cultural, pode fazer o camiño porque alguén lle di, de fazer o camiño comigo, despois estar a mitad aos 4 km, estáse, bueno, naquel, xa, baixando todo, porque mira onde me meteu, pero hai xente que se realmente ven por unha ración, sí, por unha razón tamén, por unha razón espiritual, que non ten que ver coa cristiana. Hai xente que ven por razóns culturais, non? Pois hai xente que ven para encontrarse, que non ten o mellor que nada que ver, o mellor en sí. Bueno, o camiño sempre foi un lugar de encontro. Camiñar con outras persoas de lado sempre te levou a coñecer outras perspectivas. E ao final, o teu mar sempre acaba sendo menor. Pero si é certo que hai unha chamada masiva, non? Ao turismo dos números. Beneficianos o turismo de números? Eu creo que non. Santiago ten un problema turístico, que dicías ti, de que é un turismo que non pernocta. O turista de Santiago chega, ve a catedral e marcha. Eu creo que Santiago ten que reformularse a maneira de que o turista e o peregrino quede en Santiago. Hai milleiros de cousas que ver en Santiago, non só hai que ver a catedral, hai que ver conventos, hai que ver igrexas, hai que ver a Cidade Bella, hai que ver un Sánchez, hai que ver todo. En un día non dá marxen de ver todo. E por eso, unha das iniciativas que queremos tamén crear e facer dende UCIN Santiago vai ser unha tarxeta turística de 2 ou 3 días, onde teñas descontos en transporte urbano e acceso tamén con descontos ou gratuidade en algúns lugares para coñecer museos, para coñecer conventos, para coñecer iglesias, para coñecer o Santiago de sempre, o Santiago do día a día dos veciños, que ao final é o que teñen que coñecer, e non só a Catedral de Santiago, que é o motivo polo que veñen milleiros e milleiros de peregrinos ao largo do ano. É que... Vou facer outra pregunta con respecto a eso. Vou facer outra pregunta que xa respostaches. Unha concelleira, sí que vamos a decir, que partido era, porque eu creo que as persoas que fixeron algo bo ou que realmente crearon cidade, non? Porque as cidades creanse, cultívanse. Foi unha concelleira do Partido Popular. Esta concelleira decía que a certas persoas, non vou dicir quen, lle facía falta moito viaxar fora, non? Para ver modelos, porque aquí empezamos a falar de taxas e botámonos as mans á cabeza. E eu vexo, por exemplo, a ver, estamos na época do TikTok, do Instagram, das redes sociais, é dicir, todos sabemos o que fan os demais. Sí. Eu vin como persoas vinculadas á vida administrativa, non? Os que puxemos aí, non? Están aí para
bueno, pues non para nos gobernar, senón para facernos mellor a vida, non? Porque o de gobernar, iso xa tamén é un termo que queda moi arcaico. Eu sei que moitas persoas que viaxaron a Italia, que estiveron en Roma, que estiveron en Londres. 4 días en Italia por persoa poden ser de taxa turística 40 euros por persoa. Sí. E esas persoas van. E queixanse aquí, se a taxa está ben invertida, esos impostos sí que poden servir para algo. O que ti comentabas, por exemplo, deses bonos, sí que en Roma existen, por exemplo, as teseras, que son unhas cartas, unhas tarxetas, onde ti compras eso desde o principio para visitar o Museo Capitolino, pero que eso o mesmo hai en Madrid e hai en Barcelona, que hai tarxetas de día que a ver, teñen para o transporte, che vale para o transporte e para visitar os museos, quer dizer, non é algo novedoso que vayamos a inventarnos nós, é algo que funciona e que está probado que funciona. Si, sobre todo cando Santiago, falando da hostelería, o sea, o que é para prestar servizos falamos da hostelería de comida, sí que está perfectamente preparada, capacitada, porque vamos fazer aquí un pouco de promoción, para que a xente o comprobe, pode ir a TripAdvisor e teclear establecementos, comidas, restaurantes en Santiago de Compostela, podes sorprender da cantidade que están en TripAdvisor, da cantidade, e eu creo que hai mesas suficientes como para darlle de comer a xente. Outra cousa é que haxa suficientes camas. A ver, camas, pode haber, ao final o peregrino que fai é moito albergue, non? Claro, non, pero eu refírome a tentando reconducir o modelo de turismo. É dicir, ti intentas reconducir o modelo de turismo, intenta que veñan persoas que poidan vir a Santiago e que desde Santiago, o sea, que en Santiago sexa o seu punto operativo, é dicir, sí, vale, está moi ben que se queden en Santiago 3 días, estou encantadísimo da vida que se queden en Santiago, que Santiago poidan ver en 3 días, vamos a poñer que Santiago se ven 3 días, eu creo que falta un poquinho máis, pero bueno, poñemos un número redondo. Pero a mí gustaría que se quedaran unha semana e que depois os outros 4 días pois que puderan ir ás Rías Baixas ou que puderan moverse un pouco, non? Bueno, a mellor costa un pouco máis ir a Lugo porque ainda seguimos con esa iva do tren Santiago-Lugo, que é outra cousa que habería que mirar e tratar como están as comunicacións en Santiago, que pasou con Ryanair, con compañía presione tanto, tendo tantos viaxeiros en Santiago. Bueno, eu teño a miña teoría, a mellor a miña teoría non é a máis axeitada, que é que realmente o problema que ten Santiago con Ryanair, eu creo que vai un pouco máis a da taxa dos céntimos, vai un pouco máis a da taxa dos céntimos. Por que? Porque toda a xente que ven a pé, o mellor marcha en avión. Sí, claro. Pero non ven en avión. Non, claro. Bueno, moita xente chega a pé, chega a Santiago, porque eu traballei no mundo do VTC, sei o que a xente chega ao aeroporto de Santiago, dende aí se fai o viaxe ao punto de partida que vai empezar o camiño, que neste caso a inmensa maioría é a Sarria, dende Sarria ven andando, chega a Santiago o día siguiente ou o mesmo día se ten un pouco. Ti crees que había que un pouco capitalizar ou de alguna maneira fiscalizar realmente canta xente chega a Santiago polo camiño a pé realmente, canta chega en autobús, é dicir, porque os datos son moi difusos, son moi confusos, é dicir, realmente un non sabe canta xente realmente fai o camiño de Santiago que colla Compostela vindo facendo o camiño sin facer esas paradas, é dicir, porque aí é onde eso pode ser un dato significativo, aparte de que a costa habría que sacrificar 2 aeroportos. Bueno, porque eu creo que... Esos aeroportos para Santiago... Son moitos. Pero eu creo que... Para Santiago non, para Galicia. Para Galicia. Primeiro, hai que incentivar o aeroporto de Lavacolla, que o aeroporto dos galegos parece que non é Lavacolla, parece que o aeroporto dos galegos é o do Porto. Porque eu conozco moitísima xente que viaxa e que non sale de Santiago, que marcha ao Porto porque o billete lle sale 2, 3 ou 4 veces máis barato que salir. Se viaxan 4 persoas, sale máis barato. Sí, claro. O que hai que priorizar primeiro é que o aeroporto dos galegos ten que ser o aeroporto de Santiago e a partir de aí traballar con o Departamento de Turismo terá que traballar xunto coa Xunta de Galicia nun modelo de turismo que sea beneficioso para Santiago, que respete Santiago
porque moitos problemas que hai son problemas de conducta de moitos peregrinos que veñen. O micrófono quérete moito. Sí, está moi Si tens que arrimar un pouquinho agora aquí, así. Sí. Falando de modelos de turismo, falando de cousas de turismo, vou-te meter noutro apuro. Vou-te meter noutro apuro que lle interesa aos picheleiros. Ao final, isto é o que lle interesa aos picheleiros, pero que, como coincide na época na que coincide, todo o que te vou contar coincide na mesma época. Está desaparecendo. Porque desaparece, eu vexo, porque son cousas que a mí me interesan moitísimo, non? Son cousas que eu vivín desde pequeno e que sigo vivindo, pero que vexo que desaparecen. Tivemos un dos millores encontros de bandas de música. Desaparece. De coches antigos. Desaparece. O Día do Traxe. Cada vez vai a menos. As xornadas de folclore galego. Moi deficientes. Este ano veuse. Este ano choveu, tamén é certo que choveu. O Día do Orgullo desapareceu. Non é aquele orgullo de cando eu tinha 18 anos, é dicir, aquelas festas máis alao, máis ou menos, de que cada quen se poida sentir ou non se poida sentir identificado cun colectivo. Eu non precisei dun colectivo, porque eu sempre digo moita cara, eu supe defenderme ben, os colectivos están aí para a xente que tiña dificultades, non? Nas casas para, bueno, nas casas, cos amigos, familiares, bueno, creo que deben de existir. Pero si é certo que aquí chegou a vir Malena Gracia. Aquí o Día do Orgullo chegou a cantar Mercedes Peón e outros grupos moi importantes. Desaparecen moitísimas cousas que se xestionaban entre xuño e xullo, que coincidía coa época turística, e que lle daban o turista, non? Unha experiencia máis completa que simplemente vir a ver monumentos, é dicir, vir a ver pedras. Cando digo pedras, digo no sentido cariñoso, é dicir, vir a ver Catedral, San Martiño Pinario, é dicir, agora tivese a Santiago e aquela vida que había, a nosa vida, a vida dos picheleiros, todo iso foi morrendo. En parte, porque a xente marcha da cidade, porque non é capaz de vivir na cidade. Eu vivi na Pescadería Vella e non fui capaz, vivimos un ano e ali non podamos, cando nos estábamos aí planteándonos comprar un ático imposible. Imposible, porque todo eran turistas, é dicir, estaba tan cargado de turistas que a xente. Como facemos para recuperar todos os días que son propios, como por exemplo, un día que convivimos, que foi o día de San Roque, e que cada vez, sendo a festa patrón de Santiago, cada vez se vive menos. Eu creo que eso falta tamén de iniciativa política, non? Hai cousas que o goberno municipal destes momentos non lle interesa que se celebre, por exemplo, os actos religiosos, é dicir, ao final, quen estaba no acto religioso ali eran todos os grupos, menos o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta. O tema dos vehículos antigos eu non o entendo, é dicir, non entendo cal foi a medida que tomou o Concello de non deixar que se puxera na plaza do Obradoiro, cando recordo de pequeniño que eso se fixo todos, bueno, eso máis ou menos pasa todos os anos. É a mesma medida, é dicir, eu creo que están eu creo que se sustentan sempre na mesma medida como non facer nada dos fogos, é dicir, que hai outras maneiras de facer, é dicir, que outras as proxeccións non lle fan dar o mismo. Pero hai moitas cosas que desapareceron eu creo que por falta de deixadez política. Non se pode chegar a falta de presuposto, porque o presuposto, estamos neste ano co presuposto máis alto da historia de Santiago de Compostela, e non é motivo nin pode ser ese o motivo de que non se fagan cosas. Eu boto moito de menos unha cousa que había cando eu era pequeno, bueno, había dúas cousas, que era, non sei se te acordas, moitos os fotos do SAR no Nadal se facía o Nadal xogo. Sí. Que eso se lle a pista de patinaxe. Se lle cobraba unha entrada a todo o mundo, sí, acordo. 3 ou 4 euros. E aí eu pasaba tardes. Sí, me acordo. A pista de xeo, que xa vai anos que non se fai a pista de xeo en Amio, e unha cousa que facía no verano, que se chamaba Ferradura Aberta, sí, que eso se facía no paseo de Ferradura, sí, que estaba cheo de xente, e de actividades, sí. De promoción de Santiago, de promoción de un montón de cousas que se facían en Santiago, e que se foi deixando de facer. Eu creo que son cousas que habría que ir recuperando, unha, porque primeiro, eu casi non vexo nenos pola rúa.
non hai nenos xogando como había antigamente, cando, polo menos cando eu era máis Bueno, tamén hai moito máis coche, moita máis Sí. xente, é moi complicado, por exemplo, o que eu vexo é que é moi complicado que os nenos xoguen en verán en Santiago, porque se perden, é dicir, Sí. tanta xente perdese. Pero hai que habitar zonas para eles. De feito, no parque de Belvís, que é un gran parque, o parque infantil está totalmente abandonado, está totalmente deteriorado. Son cosas que se teñen que arreglar. Non é normal que en Santiago non haya parques infantiles cobertos. non é normal. Cando Santiago é unha cidade na que chove, porque temos a manía de que Santiago chove, e non hai parques cobertos, e os nenos en inverno non poden ir aos parques. Nós temos un proxecto que para facer, se entramos no Pazo de Raxoi, que é crear en distintos barrios da cidade pequenos parques infantiles acuáticos, porque ahora, na época que ven de calor, pois xa notamos o ano pasado, este ano, non hai lugares, moitos pais non teñen recursos para levar os nenos aos parques acuáticos, e si facer pequenos parques infantiles con chorros de agua e cosas así que non, que non ten unha gran inversión e que existen en moitas cidades que funciona e funciona perfectamente. Pero queria facer outra pregunta, volvendo ao tema das festas, que a mí me gustan moitísimo as festas, entón Somos dous, entón. eu viví moitas festas en Santiago, non? Acordaste este ano, bueno, ti sabrás, tengo que saber, se non sabes, te digo agora, vas a decir que sí, porque se non vas a quedar fatal, que hai un grupo de persoas en Santiago que están xa aí, xa salen na prensa, salen na tele, que son as burbullas do Compostela. Bueno, pues este mismo grupo de persoas levou a cabo unha iniciativa antes das festas da Ascensión pedindo que viñeran os viños de Aragón, que eran míticos e típicos. Todo aquilo que non ven que se perde, poderíase crear unha medida para recuperarlo, é dicir, non se entende a festa da Ascensión sen os viños de Aragón, porque eu recordo que meus pais iban todos os días ali aos viños de Aragón, todos os días, os días da Ascensión, que se iba, eles collendo, tomábamos o viño e nos dábamos o barquillo, viñense así un barquillo, bueno, sí, pero facíase colas, e iso desapareceu, é dicir, sí que se incorporan cousas novas, pero aquelas nas que xa o santiagués, o picheleiro, estaba, como se dice? Habituado, ou que xa esperaba, non? Vamos a tomar viños de Aragón, pois, vamos a tomar o polvo, pois, vamos a Santa Susana, está desacralizada, é algo que non se entende, non? Que é unha das capelas por excelencia de Santiago, unha capela que debía de estar, si ben volver a sacralizar para que se pueda volver a oficiar, ou que o Concello chegara a un acordo ca Igrexa para que lle cedesen a capela, por exemplo, pois nesa capela poder poñer exposicións, poder facer actividades como se fai en outras cidades europeas, é dicir, non é nada que tal. Ti crees que se debería de haber moitísimo máis diálogo do que hai, é dicir, entre Canse Consistorial, o Concello, o que representa a Iglesia para Santiago, sobre todo cando Santiago sin catedral non hubiera existido? Eu creo que o diálogo que ten que ter Santiago ca Igrexa é largo e fluido. O que diste, Santiago non se entende sen catedral, e catedral non se entendería sen Santiago. Non pode ser que unha representante política como é a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, non acuda, por exemplo, a ofrenda ao apóstol dentro da catedral, porque ela non cree. Pero ela non cree, non quere dicir que o resto de compostelanos, que nos representa a todos, non creamos. Eu creo que por respeto institucional ten que haber ese diálogo fluido de Igrexa, Arzobispado e Administración local. Si, sobre todo que hai que ter en conta unha cousa que é unha cousa que a xente moita xente non entende porque tampouco convén que se enteren, ou a veces parece que non queremos que a xente non sepa as diferencias que pode haber das relacións institucionais ou non sepa en que momento nós nos encontramos. É dicir, outro día eu escoitaba un debate
pues, como ahora metía moitísimo a pata, pero metía ben a pata porque estaba moi desinformado, non? E a desinformación, xenerar desinformación ou informar mal a xente é o que leva. España non é laica, No, claro. é confesional. Sí. Aquí caben todas as confesións religiosas, é dicir, poden celebrar culto todas as confesións religiosas con liberdade total. Entón, ás veces parece que se quere dicir non, que como España é un estado laico, pois non participamos, entón acollémonos a ese dereito da laicidade. Eu creo que sí que debería consistorio ter unha relación, e dizer porque ti dis por respeto, non? Porque ao final ti gobernas para todos os... Claro. Para todos os veciños. Non para os teus. E a parte que te apoian grupos que ou a mellor parte que apoia, pois que si ten unha moi boa relación coa Iglesia, porque tampouco se entende a universidade sin Iglesia, non? É dicir, é que tampouco se entende a educación en Santiago sin os jesuítas. Se ti te podes mirar un pouco, pois eu creo que con todos os erros que se poderon haber cometido, con todos os erros que se cometeron ao longo da humanidade, sí que temos que acabar recoñecendo que o fenómeno ou a Iglesia foi un epicentro suficientemente importante como para a creación da cidade e somos, ao final somos froito do pasado, non? E como froito do pasado, como pasado ti, que crees que non farías do que se fixo en Santiago? Ese gran erro, cal crees ti que foi o gran erro en Santiago da política? Que se poder hablar así, con unha varilla máxica, clic, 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 eso foi un gran erro, pero... E que se olvidara. E que se olvidara porque a cidade non o quixo. O que recuperarías, claro. Das duas maneiras. Eu creo que borraría a etapa do Partido Popular no Pazo de Raxoi, porque foi unha etapa nefasta para eles, e non só para o Partido Popular, sino tamén para a cidade de Santiago de Compostela neses 4 anos que salía en prensa por problemas políticos. E algo que recuperaría é que me di moita xente e que vota moito de menos en Santiago, que é un político que quere Santiago de verdad, que sinta Santiago de verdad, como por exemplo era Xerardo Estévez. Os cachos moi na punta, Dani, pois era o que chiva. Vías a Xerardo Estévez por todas partes. E vías a Santiago, iso é certo. E vías a Santiago. Eu falo cos comerciantes, vos locales, falo ca xente, falo con moita xente. E me di que agora ti que non habe nadie. Non sei por onde pasei, nin por onde pasei. De feito, no meu barrio temos un problema cas tubaxes, e agora polo noso barrio non pasa. Agora prefire subir Castrondouro para arriba que non cruzar os peixigos. Bueno, si é certo que, por exemplo, eu si que na vida, porque na vida en xeral, na vida social, en xeral, voume a apoiar así un pouco, non? En xeral, teño que recoñecelo porque, bueno, tampouco, eu creo que é de humanos, non? Ver tamén no adversario o bo. Pero creo que nunha parte moi importante hai unha parte do Partido Popular que sí, que é Santiago, é unha ex parte do Partido Socialista que sí que era Santiago, porque eu sí que vexo, tiría que dicirche nomes, a mellor todos os nomes, pero eu sí que vexo a Mercedes. Sí, Mercedes é unha persona que quere a cidade, que sinte Santiago, que quere Santiago. Como se chama? Constela é unha persoa que sí quere a cidade, que se ve que quere a cidade. Agora estou pensando nunha rapaza guapísima que se visto con traxe galego, que me gusta moito ver a vestir con traxe galego. Agora Nerea. A Nerea veselle que vai aos sitios a que lle gusta a cidade, é dicir, que vai a todo, que procura ir a todo, ou, bueno, agora mesmo non me acordo, non? Ai, vai me matar. Tirei que olle o teléfono a mirar. Adrián. Como? Adrián Villa. Non, Adrián Villa, non, a outra rapaza. Yolanda. Que é responsable de cultura do PP. Vai me matar. Ten unha sonrisa enorme, grandísima, tenía que coller o teléfono a mirar, bueno, a mí de acordar o nome, perdón.
que quero dicir que sí que hai xente que sí que se ve, non? Non vexo tanto a Borja, por exemplo, non vexo a Borja con química ca cidade, non estou xulgando, dicir, non estou xulgando porque eu coñezo a Borja e coñezo outra xente que vai nas outras listas, pero sí que hai, sí é certo que eu ás veces cando penso, non, pois, iso que me estás dicindo ti, de que se deixe ver a xente, sí que podría haber un ideal de lista en Santiago independente, sempre cando certo tipo de persoas quixeran ser independentes, é dicir, pero sí que, por exemplo, vexo está unha opinión miña, opinión miña, pero eu sí que vexo a Mercedes formando equipo contigo, eu sí que vexo a... Eu teño unha cousa... Entendo o que che quero dicir, sí que hai xente nos outros grupos, eu vexo, o sea, trato con eles, eu vexo como me falan de Santiago, pero son eles, non son os que son candidatos, o sea, ese amor, non sei como explicarlo, é dicir, eu sei que eres de a cidade, ese amor a cidade, como esa atracción telúrica, sabes, esa atracción telúrica que non che deixa a ti así, que te parece que es que eres como esas plantas, esas flores. Ao final tens que, eu creo que tens que ser parte da cidade. Se queres ser candidato, como no meu caso, tens que estar na cidade, tens que estar no día a día dos veciños, escoitando os problemas, os moitos problemas que hai nesta cidade, escoitalos, e sobre todo, pois, coller moita información, porque nesas pequenas conversas ao final danche moitas cousas que tens que estudiar e que seguramente moitas funcionarían, medidas que che din eles que funcionarían. E ao final eu creo que o CIN ten esa ventaxe, que son un partido independente, un partido municipalista, un partido que pode vir calquera veciño de calquera color a xunta nós e crear un gran proxecto de cidade que se ten que facer cos veciños da cidade. Ao final, quen ten que decidir a cidade son os veciños, non un color político nin unhas directrices de Madrid ou de outras partes para que decidan o futuro dunha cidade. Pois eu creo que xa non queda moito máis que dicir. Bueno, poderíamos falar de moito máis cousas. Poderíamos, pero vais o noso tempo. Vais o noso tempo, si que nos quedan aí para outros episodios, porque nos queda deporte, porque nos queda esa cultura máis tradicional, porque nos queda... que máis nos queda? Porque nos quedan moitas cousas, quedanos este tecido asociativo, non? Que está aí como... que non se sabe como respira, que sempre está pedindo, que é o eterno, sempre parece que están mendigando cando si xa debería de haber unhas axudas directas, que unha asociación tivera aquí, mira, unha subvención, porque nos cae unha pingueira, creo que xa debía de haber. Eu creo que debía de haber unha persona directa en contacto con todas as asociacións de veciños que foron en contacto directo co Pazo de Raxoi, que se mandaran todas esas demandas e co Pazo de Raxoi que é o que ten que facer cumprir as demandas históricas e de fai anos de moitos barrios, como por exemplo o barrio de Boto do Castro, que leva dende que se construiu fai 20 anos abandonado a mandiños. Sí, eso é certo. Pois nos fixemos unha visita fai 2 meses e ese barrio vai quedarse unha volta totalmente. Sigo pensando nesa rapaza que non me acordo o nome, é que me era moi ben con ela, vai a matar, teño que ter o teléfono, deixa que me quero onde teño o teléfono. É que é unha morenilla, ela. No, é rubia, a ver si... Pois está no PP en Santiago. Non é María Baleato. María Baleato, claro. Por exemplo, a ver, María Baleato, Beatriz Cigarrá, é dicir, eu creo que sí que hai xente válida, penso que hai xente válida nos outros partidos. Eu penso que a disciplina de voto é un erro moi grande, porque ás veces estás suxeito a que che diga, non, ti tens que votar eso, é mellor ti... O que foi o que pasou co Partido Socialista? Claro, é que a nosa entrega do uso non é un caso nunhas votacións, o sea, nunha votación onde por disciplina de voto se votou que non en contra de algo que o PP levaba, que non a necesidade dun saneamento, é dicir, non era nada que
nin de partido, nin nada que se lle presupuxera de interés, non, era algo que era unha demanda veciñal. Alguén o perxudicado son os veciños. é o veciño. Bueno, pois, máis adiante volveremos a quedar seguro, pois, Seguramente. porque quero saber que pensas na finca Peleteiro, que temos que falar da finca Peleteiro, hai que falar de moitas cousas. Pero bueno, ante todo eu desexoche moita sorte nesta nova andadura, non queda nada. Non queda nada. Non queda nada. Ano e medio pasa moi rápido. Eu sí que espero, como compañero de partido, pois que digas o mellor, que para mí o mellor é a alcaldía, e que realmente, pois, se deixas ti como eres, que escoitas a todos os que te acompañan, non? Porque ao final somos representantes de todos os veciños, non podes escoitar a 100 e pico mil veciños, porque Non dá o tempo. ni no tempo na cabeza, e somos superheróis, pero sí que eu creo que o futuro de Santiago pasa por unha... Porque todos eles, é dicir, porque todos os que están gobernando agora, non sequera estamos na oposición, ti ni sequera estás na oposición. Eu ás veces vexo que ti, ou que eu, ou que outros compañeros de partido facemos máis oposición que a mesma oposición que está aquí nos gobernos. Tamén isto ás outras partes, non? Pois a que te acollan, a que non te vexan como unha persoa hostil, a que te, bueno, pois a que che tendan unha man, que che abran os brazos, a que che vean a benvida á política, porque, bueno, todo muda. E Santiago, pois, pasou dun bipartidismo a... Eso acabouse. E a esas maiorías absolutas ás que estábamos acostumados, co cual... Sí, eu creo que a próxima legislatura do 2027 Santiago vai ser o ano dos veciños, o ano no que non vai haber maiorías absolutas, que se olvide o señor Berea, como dixo outro día, non vai haber maiorías absolutas. Eu creo que vai a ser moi complexo, sí. moi complexo. Básicamente porque ahora pasamos de 13 concelleros a 15, subimos 2 concelleros polo tema de pasar dos 100.000 habitantes. Sí. Este lle en 11, catro máis é moi complicado, sí. O Partido Socialista creo que vai, non sei, finalmente será o candidato ou candidata a alcaldía. Bueno, hoxe non digo hoxe, estes días, falábase de Tines, da viceparlamentaria do Partido Socialista no Parlamento. Sí, tamén falaban de Patricia, non sei de que. Bueno, eu creo que... Patricia, non chamas Patricia, non? Patricia, sí, Patricia. Eu creo que o Partido Socialista tuvo un gran problema interno. Bueno, os grandes partidos hai que dicir que pecando vicio, é dicir, é algo que é habitual, nelas, é dicir, é habitual que o PP suba, que o PP baixe, que o PSOE sube, que o PSOE baixe, é dicir, o Bloque Nacionalista Galego tuvo a punto de desintegrarse, pero volve a estar aí, é dicir, as mareas desapareceron, co cual, a ver, sí que hai unha volta, como digo eu, á velha escola, pero ao mesmo tempo sí que hoxe a xente ten moitísima máis información, é máis accesible a información, entón é moi complicado mentirlle hoxe ao veciño e á veciña, entón ti prométeme que vas a ser sincero e que vas a... Eu vou a ser sincero con todos os veciños, eu vou a tratar de escoitar a cantos máis veciños por mí mellor, cumprir as demandas históricas que ten esta cidade, unha vez que entremos en Raxoi nunca deixar de escoitar. Bueno, pois Adrián, ata aquí chegamos. Moitas grazas, haberá máis tempo, haberá máis cousas. Moitos éxitos no teu novo podcast. Esperemos, hoxe a presentación, bueno, a partir de agora, pois esperemos que cada 15 días podamos emitir un novo episodio e falemos pois con veciños de Santiago de Compostela que teñen moitas historias que contarnos e que estaremos para escoitarches.